a suspensión das prácticas de mantenimento levan aceleradamente a un proceso de deterioro e de degradación material dos edificios. Pero é que as funcións propias da cidade histórica, as funcións dentro da cidade, tamén entran en crise porque a dimensión o porte da cidade en crecimento desestabiliza as funcións que ata o momento venían desempeñando os nosos centros, que eran funcións centrais, múltiples, complexas, ricas, diversas, que en realidade contribuían moi ben a manter viva a evocación da diversidade presente nas arquitecturas das cidades históricas, que a cidade histórica era a cidade toda e, consecuentemente, era a expresión de todas as súas realidades sociales, económicas, etc., que convivían dentro dela. E a cidade histórica, a partir de un determinado nivel de desenvolvimento das nosas cidades, deixa de ser xa definitivamente o centro da cidade. Se acaso poderá aspirar a ser un centro nunha cidade que moi probablemente teña que compartir funcións con outros espazos de nova creación que pouco a pouco irán absorbendo as funcións caracterizadoras da cidade histórica, como as funcións comerciales, as funcións de servicios, etc., que nunha estructura antiga, etc., teñen claras limitacións e constringimento respecto do desenvolvimento das actividades económicas, sociales. Por tanto, unha crisis material, tamén unha crisis funcional e de papel dentro da cidade, e por riba de todo isto unha crisis habitacional. O proceso de abandono das edificacións tradicionais, a perda das prácticas de conservación, de entretenimento, etc., van producindo unha acelerada obsolescencia das edificacións que, en todos os casos, vai acompañado dun lento proceso de abandono das vivendas que, a medida que o proceso da crisis da cidade histórica vai avanzando, se acelera e se encamiña hacia a crisis definitiva da cidade histórica, porque a cidade histórica fundamentalmente se recoñece como un espacio vital, como un espacio permanente. Consecuentemente, a crisis residencial da cidade histórica é o principio e o final da crisis mesma de pervivencia da cidade como tal. Nos en Santiago encontramos a cidade histórica no momento en que se aborda a reflexión sobre a súa problemática, encontramos unha situación relativamente sana. Na cidade histórica de Santiago, probablemente porque foi a cidade toda hasta prácticamente os anos 50, chegou a finales dos anos 80, malia os excesos do proceso de desenvolvimento urbano da cidade das décadas dos 70 e dos 80, chegou nun razonable estado de vitalidade. En realidade, ainda hoxe o día, en que sabemos identificar diferenciadamente a nosa cidade por un rastro que trascende da súa arquitectura e da excepcionalidade da mesma, que o da súa grande vitalidade urbana. Comparado con cidades europeas desta dimensión e destas características patrimoniais, a nosa cidade destaca como unha cidade especialmente viva. Isto era así no momento en que se abordou a planificación urbanística da cidade, e esta era unha importante ventaxa que non deixaba de ocultar, en todo caso, os síntomas do comenzo do proceso de decadencia e crisis da cidade histórica. En ese sentido, as políticas de recuperación urbana de Santiago, co seu relativo éxito, chegaron a tempo, por un lado, e, por outro lado, se alimentaron de unha longa experiencia que xa a altura de finales dos anos 80 se tiña acumulado
España, sobre todo no resto de Europa, abordando a cuestión da recuperación urbana das cidades históricas. Eu deixaría a miña exposición en un punto. Tres son os aspectos clave do combate por evitar a decadencia e a crise da cidade histórica. En primeiro lugar, o manexo da recuperación do uso residencial nas edificacións tradicionais e como solo sobre o que construir a recuperación da realidade social, económica da cidade histórica. Primeiro, o uso residencial é un uso frágil respecto de as dinámicas urbanas en curso. E é frágil porque a non resposta ás demandas de mellora da habitabilidade dos edificios tradicionais é un motivo de expulsión do uso residencial, pero hai outros motivos máis potentes, que é fundamentalmente unha cidade como a nosa, co seu nivel de co seu valor cultural, pero non só cultural, a dinámica económica do mercado inmobiliario constituye un potentísimo factor de expulsión do uso residencial na medida en que un espacio de excelencia, un espacio singular, raro, escaso, como é unha cidade histórica patrimonio mundial como a nosa, relativamente pequena, é facilmente apropiable por unha dinámica inmobiliaria onde usos máis rendibles son capaces de sustituir a vivenda progresivamente expulsando o uso débil residencial do espacio exterior. Por tanto, a primeira cuestión de importancia complexa e difícil de manexar o mantenimento, a recuperación do uso residencial nun centro histórico das características deste. Segundo elemento, a cidade histórica é un espacio para o desenvolvemento da actividade económica, da vida económica da cidade, precisamente entre os seus valores propios e identificables está a multifuncionalidade, a diversidade de actividades, que sobre o solo do uso residencial se enriquece con a actividade comercial, a actividade dos servicios, con todas as actividades propias nunha cidade inteira, unha cidade para vivir, unha cidade para traballar. O aspecto do acompañamento do proceso de anovación e de actividade económica que sustenta a cidade histórica nun proceso de desenvolvemento da cidade toda moi dinámico, onde entran en crise inevitablemente as estructuras comerciais de escala das cidades históricas, pequenas, miúdas, entran en crise frente ao desenvolvemento de novas fórmulas de actividade económica, constitúe o segundo nivel dos problemas da cidade histórica. Como abordar a cuestión de a reacomodación da base económica da cidade histórica para que a cidade siga sendo un espacio para o traballo, para o desenvolvemento económico, e de que maneira fomentar e facilitar este paso para que a cidade histórica siga sendo un espacio que preste servicio á población toda e, consecuentemente, siga sendo unha referencia para toda a cidade, siga sendo apropiada por toda a cidade como un espacio propio, un espacio civil.